Nova sesión de control no Parlamento galego, onde se tratou o traspaso da AP9 á débeda de Galicia e o autogoberno. O Pazo do Hórreo acolleu esta mañá a sesión de control ao goberno galego no derradeiro pleno do curso político. Nesta ocasión houbo cambios e foi un debate de xeito acumulado, como apuntou o presidente da Cámara, Miguel Santalices. O voceiro do PSDG-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, foi o primeiro en intervir e puxo o foco no autogoberno, na débeda galega e no traspaso da AP9 a Galicia. Ante unha posición donde non quere aliviar unha débeda real que vostedes xeneraron, pero ao mesmo tempo se inventan unha débeda non real. Vamos, un arte de malabarismo total. E todo isto por qué? Porque non queren que a xente vexa a traición do Partido Popular en Madrid votando no Congreso da mão de Vox para evitar a transferencia de titularidade da AP9 ao noso país. Ese é o seu recibo, esa é a súa carga e esa é a súa condea. Falar de autogoberno con vostedes é falar tamén de mellorar o financiamento do noso país. Ese é unha concepción do autogoberno. E eu lle pido que se sente a negociar, que se sente a falar. E apuntou que o papel da Xunta é de resolver problemas, non de inventalos. O ser debate acumulado, a portavoz do BNG, Ana Pontón, interveu antes da resposta do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, á pregunta formulada por Gómez Besteiro. A nacionalista afirmou que a máxima do goberno autonómico é o PP primeiro e non Galicia polas accións que están a realizar. Vostede é o presidente do non a 4.000 millóns de euros de quita na débeda pública, unha cifra lograda polo BNG no acordo de investidura que é bo para Galiza, pero que vostede boicotea única e exclusivamente porque non soporta que a conseguira o BNG. Vostede é o presidente do non a negociar cara a cara co Estado un financiamento xusto para o noso país. Aí temos o seu infame non a transferencia da AP9, a última traizón do Partido Popular a Galiza ca autoestrada, porque temos memoria e todos e todas sabemos algo moi ben. Seguimos pagando a estafa das peaxes grazas a Aznar, que ampliou de maneira ilegal a concesión durante 25 anos. Na súa resposta, Rueda sinalou que o representante do BNG e o do PSOE cada vez se parecen máis ao afondar nas mesmas cuestións. Perla magnífica. Non imos ter que pagar nada pola transferencia. Isto di o mesmo que prometeu a gratuidade hai 3 anos da autopista. Están os galegos como para fiarse de vostedes, señor Besteiro. Resulta que ahora nos ofrecen un montón de cartos. Vostede sabe que do aumento ou do suposto aumento que están ofrecendo a Galicia lle toca o 2,7%. Vostede cree que representamos o 2,7% en España ou que representamos algo máis? Señor Besteiro, un pouco de seriedade. Non se pode defender o indefendible. Señora Pontón, a verdade é que como dixo exactamente o mesmo que o señor Besteiro dixo o mesmo que iba a decir vostede, xa valían as dúas respostas. Pero mire, xa que sacou o tema do Mundial, que non lle iba a decir, vostede o sacou, o mellor tiña que facer unha pregunta. Para o venres, e se lle está poñendo cara de belga, a que sí? A que sí, señora Pontón? A que sí? Ademais, o presidente da Xunta afirmou que a transferencia, tal e como está proposta, é unha estafa e responsabilizou a oposición de querer que Galicia asuma unha carga de 4.000 millóns de euros polo traspaso da AP9.